O 22 de outubro terá lugar en Chantada a primeira ruta solidaria Chantada contra o cancro. Transcorrerá polo contorno da adega Condado de Sequeiras e trátase dunha iniciativa en beneficio da Asociación Comarcal que traballa na axuda de enfermos e familiares que padecen esta doenza. Foi unha bodega que se puxo en contacto con nós para dicir que lle parecía unha idea, bueno, que nos parecía a nós se facíamos unha ruta solidaria por ao redor da súa adega. Entón, nos parecenos unha idea moi bonita, estaba así todo moi, ademais, como levamos xa tempo falando de andainas e de rutas, estaba así isto moi en boga, e aparte nós que, bueno, que promovemos tamén, pois, que un andar, que é unha forma de saúde, pois decidimos que sí, por un variante. Ademais de Condado de Sequeiras, que é o patrocinador principal, tamén están Seguros Rojina, Ambulancias Calvo, o Concello e Atletismo Chantada, que vai axudarnos en todo o que o necesitemos tamén. Para poder participar é preciso inscribirse na páxina championshipnorte.com e o prezo da inscripción, que se transformará automáticamente en donativo, é de 5 euros. Se algunha persoa tivese dificultades para anotarse online, terá outra oportunidade para facelo no local do colectivo Chantada contra o cancro, no Parque Eloísa Ribadulla, no baixo dos antigos locais da Cruz Vermella. O venres de 5 a 6 da tarde pode vir polo local que temos na asociación, e entonces nós tramitámoslle a inscripción. Ese domingo, día 22, saldrá, temos como, bueno, unha condición que nos puso o Condado de Sequeiras, que olvídeme de dicir que era o noso patrocinador, bueno, que tiña que ser máis ou menos pola súa zona, non? Aparte que, bueno, nos parece unha zona, da verdad, moi emblemática tamén, entonces que, claro, para ir aquí a lá era moito camiño, porque é unha andaina pensando en todo tipo de xente, familiar, con nenos, xente medianamente enferma, bueno, así con calquer problema. Por algún problema, sí, tal, que se pode facer facilmente. Entón, de Chantada saldremos da Praza de Galicia ás 9:45, irá un autobús, nos deixará ali, a ruta estará, a hora máis ou menos será sobre as 11 da mañá. Contamos que despacio, sacando fotos, sobre hora e media, faise facilmente. E despois habrá uns pinchos que nos saque a bodega, un refresco, un auga, un viño, tal, e para casa. Sobre unha e media, máis ou menos, volveremos outra vez para casa. Para máis información teñen detalles tanto na web de inscripción como a través do correo electrónico chantadacontraocancro@gmail.com ou no número de teléfono do colectivo o 683 277 135. Pode participar todo o mundo de todas as idades, incluso enfermos de cancro ou que teñan calquera outra enfermidade, sempre que se sintan capaces e a súa enfermidade non comprometa a súa mobilidade, non se vea comprometida pola mobilidade. De paso que se vai coller o autobús, entréganse os identificadores, que será a forma de poder acceder ao autobús a todos os servicios que ofrece a asociación para os que se inscriban na andaina. O identificativo será unha camisola que se entregará ás 10:15 na Praza de Galicia. Este fin de semana, falando con Pelaísca, que fixeron unha andaina infantil, creo que chegaron a 6 kilómetros. Entonces, bueno, que esta, que é de 5, que é 1 kilómetro menos, podese facer. A ver, estamos na zona da Ribera, algunha baixadiña hai e algunha subidiña tamén, non vamos a dicir que todo llano, pero, bueno, que se pode facer perfectamente. De todos os xeitos, se algunha mãe ten un neno pequeno que non poda leválo, vamos, a Condado de Sequeiras nos habilita unha zoa para facer xogos tradicionais, oros orais, a ver según como este o día tamén, se podemos facer algo ao aire libre, e se non, pois eso, xogos tradicionais máis que nada faremos con eles. Todos os fondos que se recaden a través da inscripción nesta andaina estarán destinados ao funcionamento e a actividade da asociación, que ten un local para atención ás persoas e impulsa de balde diversas accións como a atención psicolóxica e algunhas outras actividades. Estamos, pois, con charlas, temos pensado unha charla de nutrición,
temos pensado tamén que veña unha oncóloga, pois ao mellor dar algún curso, non sabemos pois aínda de que. Pero toda actividades de apoio a enfermos, a familiares. Sí. Si, a psicóloga sigue estando a noso servizo, temos un teléfono de contacto para a xente que quera poñerse para poñerse en contacto, para a redundancia, ca psicóloga, e despois queríamos facer algo así de yoga ou algo de pilates e tal, tamén estamos así en función dos horarios, en función do profesor, estamos aí traballando un pouco esos temas.